As conselleiras de Mar e de Medio Ambiente, Rosa Quintana e Ángeles Vázquez, mantiveron un encontro en Ribeira cos responsables de medio cento de concellos costeiros de Galicia para abordar a negativa do Goberno central a completar o traslado de competencias a Galicia sobre a franxa litoral de dominio público. Unha demanda lexítima da Xunta para que o Goberno galego empregará todas as vías na súa man co fin de facela efectiva. Segundo as titulares do Goberno autonómico, a transferencia de competencias facilitaría a xestión do litoral sen poñer en risco o futuro de máis dun cento de empresas da cadea marindustria que se están a ver ameazadas polas normativas estatais como os intentos de modificación da Lei de Costas. Dende o punto de vista de mar, pois hai máis de 100 empresas radicadas en zona de dominio público marítimo terrestre ou marítimo portuario. Hai, por o que ten detectado o Instituto de Estudios do Territorio, unhas 4.000 edificacións que tamén poden ter risco de non ver renovadas as súas concesións ou o uso para o que podían ser destinados e, polo tanto, é un tema que a Galicia lle preocupa sobremaneira. Lle preocupa, como ben digo, dende o punto de vista de mar, porque Galicia é mariñeira e sin a súa cadea marindustria, pois todas as zonas costeiras notarían un impacto social e económico moi grave que repercutiría, a súa vez, no resto das cadenas de produción que temos en Galicia. Neste sentido, dende a Xunta entenden que o Goberno pretende ir un paso máis alá co Plan Estratégico Nacional da Costa Libre. Esa estrategia da Costa Libre pois supuxo que se comenzaron unha serie de estudios a través de un consorcio que non sabemos moi ben quen forma parte dese consorcio, donde se manda un cuestionario que en ningún caso é científico, sino que é un cuestionario de percepción da costa. Co cal, si a calquer persoa de a pé se lle di como percibe vostede a costa, pois a miña resposta como conselleira e nos como Xunta de Galicia temos que dicir que eso non é válido para un estudio sobre unha estrategia nacional da costa para ahora que se pode convertir despois en norma. Ante as intencións do Executivo Central, a Xunta e os concellos costeiros constitúen unha fronte común para asumir o control do litoral, como xa fan nalgunhas comunidades autónomas, como é o caso de Andalucía, ou outras que están en proceso, como o País Vasco.